Señores e señoras, a nosa festa. Unha vez máis xuntámonos por estas datas para celebrar a festa do Nadal. Este ano queremos retransmitir en directo dende Radio e Televisión de Andrade os personaxes máis populares nestas datas en todo o mundo. Para iso, mandamos aos nosos reporteiros e reporteiras a distintas partes para que poidan entrevistalos. Como xa saben, a festa do Nadal que celebramos aquí non é igual noutros lugares. Debemos ser tolerantes con outras crenzas. Radio Televisión de Andrade. Ten orgullo de mostrarlles o Nadal no mundo. Vamos a... E agora damos un salto e nos vamos ás cálidas terras de África coa nosa tribu Batú de primeiro e segundo. Do 26 de decembro cambiamos de mes e de ano. O 1 de xaneiro é unha data especial para o tribu Batú e para os África tropical. Para a mostra un botón. Temos aquí un nativo que nos ampliará a información. Hola. Ula, ula. Hello. Ula, ula. Vostedes non se preocupen, que xa traduciremos. Que celebra a tribu Batú o 1 de xaneiro? Kwanza, Soto, Juan, Juan. Isto. Toca, miau, miau. Dice se pinta para bailar a danza de crecimiento a la noite. Ese día teñen un cantar especial. Comen e bailan a luz. Que marcan os seus saltos. Despois, unha benvida a todos os visitantes que se achegan a celebrar a festa. Cos meus pensamentos limpos, eu te saúdo. Coa miña palabra, eu te saúdo. Con meu corazón aberto, eu te saúdo. Sin armas nas miñas mãos, eu te saúdo. Boa saúde e a paz sexa contigo. ¿Qué tal la película de este año? Chunga, chunga.